Características fundamentales da dor mecánica. É unha dor que doe en línea media ou aos lados da línea media. É dicir, que vai doer na columna, encima da columna, ou aos lados da columna, na musculatura que rodea a columna. Ese é un dor de tipo axial. E o dor mecánico, a dor mecánica é de características axiales fundamentalmente. Iso é importante, vale? E que aumenta coa realización dunha actividade. Non ten que ser unha actividade física. Pode ser unha actividade como descansar. Estou moito tempo deitado e dóeme a columna lumbar. Estou moito tempo sentado e dóeme a columna lumbar. Estou moito tempo andando e dóeme a columna lumbar. Estou moito tempo collendo pesos e dóeme a columna lumbar. Esas son as características da dor mecánica.